antes todos, porque claro, vamos cogiendo retraso e en vez de acabar as 9 acabamos as 11, non? Entón, bueno, estaba falando con miña compañera Mariña, bueno, a tutelada está en Mariña, pois eu son Yolanda García, e formamos parte do grupo de investigación Gisteidera da Universidade de Santiago, cuyo director é Carlos Sarras. Entón, estaba falando con miña compañera que, bueno, era casi mellor que nesta mesa, en vez de estar a Mariña e Mexo, pois estuveran todos os granxeiros que forman parte da granja familiar. E sobre todo os que levan bastante tempo, porque penso que son os que mellor podían explicar o que é granja familiar. Pero bueno, así son as cousas, e temos que estar aquí de todas formas. Invito a xente de granja familiar que se quere participar en un momento durante a nosa exposición, que vai a ser breve, pois que participen aportando as súas ideas, etc. Bueno, pois eu me vou encargar de falar de granja familiar. He dividido un pouco a exposición en dúas partes, un pouquiño moi breve, unhas pinceladas teóricas, como surdiu, e a segunda parte vai a ser xa vendo como funciona granxafamiliar.com. E despois, a segunda parte, Mariña falará de Galicia auténtica. Se tedes alguma pregunta, pois levantades a man, se queredes calquer cosa. Bueno, pois nada, é dicir que Granxa Familiar naceu no 2008, desenvolvido no marco do proxecto Sindur, do Plan Nacional de I+D+I do MEC e máis do Plan de I+D+I da Xunta de Galicia. Comentar que Granxa Familiar é un sistema de xestión de información digital para a comercialización de produtos agrarios de orixen familiar. A finalidade do proxecto é impulsar o desenvolvemento socioeconómico e difundir a utilización das novas tecnoloxías no eido agrario e para poder valorar a cultura local, establecer canles de comunicación entre rural e urbano e, sobre todo, incluir no mercado esos excedentes que se teñen moitas veces nas propias granxas do rural. Bueno, para levar a cabo este proxecto se firmaron varios convenios, entre eles foron os que asinaron foron a Universidade de Santiago, o Concello de Brión, o Concello de Antas da Ulla, Caixa Galicia, Fundación Feiraco e no seu momento tamén Caritas Diocesana. Eu estou falando desto cando comezou o proxecto, de acordo? Bueno, unha vez dito isto, vou a pasar xa directamente ao que é Granxa Familiar. Bueno, como vos dixen ao principio, Granxa Familiar estaba financiado por varias entidades. Entón, lóxicamente, hai unha partida presupuestaria para X anos no que iba a durar este proxecto. Entón, decidiuse, tanto os membros que formaban Granxa Familiar en aquel, máis os membros do grupo de investigación que coordinábamos este proxecto, que tiña que formarse unha asociación na que se chama ADAF, Asociación para o Desenvolvemento da Agricultura Familiar, para que este proxecto non desaparecera e seguira en o tempo, é dicir, que fora sustentable. Entón, a finais máis ou menos do 2011, deixase de financiar Granxa Familiar con cartos públicos e pasa a ser, entre comillas, financiado polas cuotas que pagan os granxeiros, é dicir, con unha cuota mínima de 100 euros, pero, bueno, o grupo de investigación sigue facendo a maior parte do traballo, digamos, duro, non? Bueno, aquí tedes a página de granxafamiliar.com. Decir que granxafamiliar.com, digamos que ten esta parte principal, que a parte que toda a xente coñece, que pode coñecer, que se perde, que busca información, e outra parte que é unha parte privada, que dende o grupo de investigación xestionamos todo os recursos que se van subindo á página. Lóxicamente a privada, solo entramos nós a través dunhas claves. Vale, está claro máis ou menos hasta agora, un pouco de prisa. Sí, penso que os vou a poñer un vídeo que penso que define bastante o que era Granxa Familiar ou o que é Granxa Familiar. Os agricultores e os gandeiros utilizarán as novas tecnoloxías para vender sen intermediarios os seus produtos. Será grazas a unha experiencia da Universidade de Santiago.
Gonzalo Sánchez ten unha explotación de 35 vacas ao seu cargo. A maioría da carne que sairá aquí vai para os tratantes, que, segundo di, gañan tanto como a ele. Este gandeiro de Antas de Ulla é un dos elegidos para botar a andar o proxecto da Universidade de Compostela. Ela fará de ponte entre compradores e vendedores. Creará unha página web en que os consumidores poidan seguir a cría dos animais, que despois te marcarán directamente a ranxa. Isto ben, estaría moi ben, que a xente vira como se cría o becerra, como se mantén a explotación. Ao final sabrían o que comían, non que ven, pero normalmente moita carne de fumadeiro, non carne das explotacións directas. Ademais, este mercado garante que os produtores perciban un prezo xusto e que o consumidor pague menos por máis calidade. Nos podíamos poñer moito máis barato que eles están poñendo mayoristas, que nos ganar máis, que eles compran moito millón. Podenche vender aquí este tomate mañá, e que pagues, pois, 60 céntimos por ele. Eu gano doble de dinheiro, ti ganas dinheiro, e vas comer unha cousa que non pasou por unha cámara, que non pasou por ningún sitio, non sabes? Porque o produto da cámara deteriorse bastante, pero bueno. Vamos a través do comercio de proximidade, a través de produtos que dan directamente a comunidades urbanas máis próximas, aos municipios pilotos no que traballamos, que ahora mismo están identificados como Orión e Antas de Ulla. En 3 anos agardan que a granxafamiliar.com funcione en toda Galicia. A iniciativa tamén persegue estender as novas tecnoloxías no medio rural, que ao mesmo tempo servirán para mostrar ao mundo as formas tradicionais de cultivos e de cría de animais. Este labor divulgativo complementarase coa visitas e explotacións das familias que vayan mercar os produtos. Bueno, este foi un dos primeiros vídeos que quixera a televisión de Galicia, difundindo que era Granxa Familiar. Decir simplemente, señalar, Carlos comentaba ao finalizar case este vídeo, que queríamos traballar o mercado de proximidade. Isto xa quedou escaso, dicir, ora nos traballamos xa incluso o mercado fora de Galicia. Hai moitos pedidos que veñen de fora de Galicia, incluso hai aquí xente que está recibindo pedidos de diversos sitios de España. Bueno, decir que Granxa Familiar está composto nestes momentos máis ou menos por 22 granxas que están repartidas nas 4 provincias galegas, tanto na provincia de Lugo, Coruña, Ourense, etc. E máis 2 granxas que están en espera, é dicir, dentro máis ou menos de 15 días vamos a subir toda esa información que nos estamos a traballar para subirla. Vamos a ver, Granxa Familiar. Esta é a página, digamos que é a portada principal, o que chamamos a home. Aquí hai 2 proxectos que forman parte de Granxa Familiar, que despois falará a Mariña, un é Galicia Auténtica e outro Granxas Digitais. Despois temos aquí o que é a presentación, produtos, as granxas que forman parte, os produtos, porque nós tamén englobamos os produtos, por exemplo, que sería todos os tipos de queixos que se están vendendo, por exemplo, as nosas carnes, todas as carnes que se están vendendo en Granxa Familiar, etc. Logo hai museos, estuvimos traballando con diferentes museos, que, por exemplo, o Museo de Leite, hai toda a información, e unha tenda online que leva pouco tempo. Decir que, a xente que queira entrar en Granxa Familiar, para coñecer as granxas simplemente ten que clicar aquí, en granxas, e está apasinada, porque, como nós non poñemos un límite ao número de granxeiros que podan participar, pode haber 5, como pode haber 15, como pode haber 20, como pode haber 40, por eso está apasinada. Entón aparece o número 1, que aparecen todos estes granxeiros, e o número 2. E así aparecerán sucesivamente a medida que Granxa Familiar vaya medrando. Aquí tedes a Casa das Flores, tedes, por exemplo, a Pazo de Sabadelle, e, aquí, por exemplo, tedes a Loli, tedes a Casa Croa de que xa non me acordo? Do Castro, que tens que, máis ou menos, tens que guardar na cabeza nomes e apelidos, bacemento, porque con unha ficha técnica tenemos que ter de cada unha, e a veces se nos vai. Como estou falando con Casa Croa de Castro, con tal. Son cousas que van pasando, non? Son anécdotas tamén que nos sirven un pouco. Por exemplo, aproveito, aquí vou aproveitar un pouco a Xosé.
Vamos a ver, os técnicos do grupo de investigación facemos dúas partes. Unha primeira parte que é unha saída de campo, onde vamos a visitar as granxas e recollemos toda a información. Información en forma de entrevista, que logo nos redactamos, que é o que aparece aquí. É dicir, facemos unha entrevista ao agricultor, a gandeiro, e decimos, bueno, pois porque está interesado, que lle gusta, como a súa terra, é dicir, nos escribe un pouco, pois incluso os seus produtos. E logo temos outra parte, que é tratamento de toda a información, que iso facemos xa dende os despachos con os ordenadores. Entón, esas son as dúas formas de traballar, recollendo información e tratando esta información. Entón, por un lado, como dixen, está o que é a parte teórica, redactada, e donde falan un pouco, incluso nos dan precios e produtos que venden. Ten unha parte que ven a vernos, porque vamos a ver, quero dicir que todas as familias que forman parte de Granja Familiar invitan as familias, non somente as que vayan a comprar, simplemente, ou incluso as que queren visitar ou coñecer ou saber que tipo de produtos venden, poden visitar as granxas. Despois diré un poquinho máis adiante, que incluso foron visitadas por escolas, que era o que se chamaban granxas digitales. Despois tedes un apartado como se merca, a través dun número de contacto persoal, e visitando a granxa, e incluso enviando un correo electrónico. Nos, a cada granxeiro que forma parte de Granxa Familiar, damos unha conta de correo electrónico. Sabedes que a maior parte de todos os granxeiros, os primeiros contactos son a través de correo electrónico. Por eso nos insistimos moito en que cando a xente quere ou está interesada en participar en Granxa Familiar, ten que ter un interés en mirar o correo. Este correo está unidireccionado con unha conta xeral onde nos miramos todas as entradas que entran ás granxas. Por que? Porque, bueno, nos non queremos que posibles clientes se perdan porque en algún momento algún granxeiro non pudo mirarlo. É certo que nos estamos atopando con xente que si forma parte de Granxa Familiar, pero que a persoa que leva a granxa non ten coñecementos do que é unha conta de correo electrónico, de internet. Pero están sustituindo por os seus fillos. Esta xente, esta xeneración, 14, 15, 16 anos, como podemos ver aquí na programa, é a que leva todo o sistema do correo electrónico, venta, etc. Bueno, despois temos un servicio de transporte. Dicir que isto foi un dos problemas que tivemos al principio de formar parte de Granxa Familiar, porque moitas empresas de transporte, por exemplo, Terlaseu, teño que dicir, nos daban uns precios desorbitados, é dicir, que costaba máis o que era o envío que o propio produto que se enviaba. Entón, asignamos varios convenios con varias empresas que están a traballar con nós, que ofrecen uns precios máis asequibles. Non tanto como queríamos nós, non tanto como querían os granxeiros, pero hai moita diferencia con o resto de outras empresas de transporte. Despois temos aquí dividido os nosos produtos, que veñen sendo os mesmos produtos que aparecen aquí, que se venden na feira, pero digamos que con máis información. Por exemplo, poñemos pernera ecolóxica, e falamos un poquinho desta carne, do sabor que ten, incluso hai sons, vídeos e fotografías, diferentes imágenes. O respecto aos recursos audiovisuais é moi importante nesta página de Granxa Familiar, porque pensades que o primer contacto de moita xente é a través da página. Entón, toda información, ou canto máis información teña, mellor. Entón, damos información, por exemplo, vamos a ver, sons, como a venda de carne, a carne ecolóxica, como se pode mercar a carne, etc. E así con todos os produtos. Temos unhos sons, temos unhas
unhas imaxes. Comentar que son moitos os produtos que se están vendendo en grasa familiar, desde produtos tipo horta, queixos, carnes, etc. E tamén hai produtos ecolóxicos con denominación de orixe e produtos naturales. Non vou entrar en cales son mellores ni cales son peores ou por que se diferencian, porque non estaríamos aquí toda a tarde, pero bueno, que sepades que se pode encontrar diferentes produtos e de ecolóxicos e naturales. Bueno, así non está. Vamos a ver, podemos escoitar se queres. Que queres que escoitemos? Xosé? A carne de ternera de Pazo de Sabadell? Hai que dicir que a carne de ternera de Sabadell é unha carne ecolóxica. E a carne ecolóxica, como definirías a túa carne? Carne de terneira ou carne de porco? É de ternera, de cerros rubios, a cruda é un berreja cruda, son cerros rubios, é unha calidad extraordinaria. É unha calidad extraordinaria, o que pasa é que eu sempre digo que a carne ecolóxica, a que producimos nós, en Galicia, claro, é para facer unha relación que pasou a uva mencía, con a propio albariño, etc. Mentras non o mercado e as institucións non se den conta da calidad que ten iso, é difícil que o consumidor o para asumir. Entón, a nosa función sería conseguir que o consumidor asumira isto. E iso non é tan fácil. Vamos a ver este vídeo. Esto, como a xente nova, por exemplo, de quitar por baixo, non son porque antes a xente maiorcito, que agora se funcionaría a casa. Este é definido, porque é un sabor determinado. O sabor é que sabe a carne. Eu, a veces, por un exemplo, hai moitos menos que lle dan asco os huevos da casa. Hai xente que dá asco o tipo da casa, os produtos da casa. Porque están acostumbrados a comer outro tipo de línea de productos. No caso da carne, non pasa isto, é moi curioso, que sempre gusta máis a carne da casa a que a gente que estea feito a comer outro tipo de carne. É algo curioso. A definición sería que é unha carne que sabe a carne. Pero claro, sabemos que a que sabe a carne, iso digo, ten que ver con a referencia. Xosé, non che cae o pelo desde non, estou me fixando, Por aquí la xente... Incluso porque tens más ahora que te sorprendido para diario. Sigo a señal. Curiosamente, a través dos cortes a Efectivamente, son que sí diferente, unha carne logo e outra cosa. Que se sabe que consumir carne ecolóxica de Pazo de Sabadell. Non vos caerá o pelo. El leite, que o 80% das células do cuerpo están a máis baixo o día de matar. Esto teóricamente diría que encarcer moito produto porque as vacas teñen un cero moito máis carne nestas casos. Pero claro, o seu produto no mercado o precio que hai é razonable. O sea, que na seguinte que estaba vendendo casi ou sin casi o mismo precio despois de ser un precio convencional. Incluso se macula 15. Que é unha cosa terrible. E aí, ante o noso problema de estar en la duda de que a explotación porque claro, o ser central se unha uva mencía que ten unha calidad extraordinaria que pues a dar vender a 10 kilos ou 20 pesetas ou 30, entonces creo que caso pasa algo. Decir que todas estas grabacións non son en vivo en directo, decir, ali non le vamos preparado, por eso eu estaba grabadora mirando o tempo que me quedaba de duración, porque claro, se o señor sigue falando e me queda un pouco tal, pues que se queda sin no aire. Entón, bueno, a veces algo así, sí, tal. Anécdotas que nos van pasando aos granxeiros como a nós, igual empezamos a falar, pero que dixe, ou confundínme, dicir, que, bueno, que Granja Familiar é unha pequena familia onde todos nos coñecemos desde fai moito tempo e outros que levan un pouco para comenzar como Casa Croado Castro,
pero bueno, que penso que nos diferencia de outro tipo de vendas online que hai por aí, porque é humano, é dicir, vese tal cual son e como somos, non disfrazamos o que realmente hai. Por iso nos insistimos moito en que a xente se dé conta de como é realmente o agro, é dicir, que non sirve ir a unha, é dicir, que te chamen por teléfono, que te digan, mira, quero ir a comprar un porquiño e que tengas el porquiño todo brillante, limpio, porque che van a abrir a ver, non? En pouco menos con unha alfombra hasta a cuadra donde te soporco. É unha granxa, e así se vive e así se traballa. Bueno, decir que como falei antes, comentar que un dos proxectos, digamos, que forman parte de granxa familiar eran granxas digitais. Granxas digitais estuvo financiado pois por moi pouquiños cartos, digo, porque case tiñamos que poñerlos nós, porque, bueno, cando estou falando de financiar, non me lleves a pensar que financian, o que financiaban, porque eso non financian nada. Pero, bueno, o que financiaban, pois, era moi pouquinho. De feito, fora co motivo da Semana da Ciencia. Bueno, entón decidimos montar o que se chama granxas digitais. Entón, seleccionamos varias escolas das 4 provincias galegas e os levamos aos colexios a visitar as granxas o día inteiro. Os rapaces levaban a súa comida e estuveron participando nas tarifas do que fan diariamente nunha granxa. Bueno, aí tuvimos que alugar autobuses, tiveron que ir a profesores acompañando os alumnos, íbamos aos técnicos, estaban todos os granxeiros. Eu penso que non teño moito recordo e me lembro moito de todos, tamén foi unha experiencia moi boa, penso que para todos. Oxalá se volva a repetir, se non é a través de nós, a través de particulares ou colexios que estén interesados, porque, é dicir, cando falamos de Galicia, aparte que Galicia é todo unha aldea, pero nos dábamos conta que simplemente rapaces que igual, como saíron aquí de Santiago, pois cando chegaron a determinadas granxas era como se descubriran o ceo, simplemente de ver un terneiriño mamando, ou ver como se plantaban leitugas, non? Hubo anécdotas de todos, porque foron colexios diversos, pois desde colexios que había un estrato social máis alto, estrato social máis baixo, nenos que eran trallas, que tiñas que estar encima deles porque un estaba aquí, de repente estaba lá, eran moitos nenos que había que manexar, íbamos 2 monitores para cada, cantos nenos máis ou menos serían? 25 nenos, pois imaginar 25 nenos que eran de 9 anos, máis ou menos. É verdad, 7 ou 8, porque ibas a vela no medio dunha granxa, solamente baixar o autobús, veron 2 gatos ou 2 cans, como foi no caso de Loli, bueno, cando tiñan que ir a coller o millo, se peleaban uns con outros porque querían levar, iban por orden, lógicamente, entón se peleaban entre eles porque querían primeiro subir un, depois subir outro. No caso do Pazo de Sabadelle, pois empezaron a dar de comer aos porcos, as manzás, e todos botaban manzás, aquilo era tremendo, e non sei cantas manzás comeron os porcos, entre outras cosas, non? Cando iban a ver as galiñas, cando saían os terneiros, se poñían todos, como vades a ver, todos nun espacio, empezaban a contar 1, 2, 3, todas as vacas, mira que cornos! E dicir, foi unha experiencia moi boa, moi gratificante. Todos os nenos quedaron contentísimos, quero dicir que tamén se deu moito traballo, como é certo, por tanto, por nós como por os granxeiros. Pero creo que, además, hoxe en día eu teño contacto con nenos que foron a esas excursións e sempre me dicen, volvemos outra vez a granxa, cando volvemos a granxa, porque eran nenos que moitos deles nin habían saído do seu colexio. Vas a poñer un vídeo? Había un vídeo en la televisión de Galicia que estaba moi ben, pero...
ou se non calquer outro vídeo. Decir que, bueno, había anécdotas, por exemplo, concretamente a Mariña e Maiseu, que foras nun colexio de Coruña, que estaba nunha zona un pouco conflictiva, co cal os rapaces eran un estrato social máis baixo, de feito había, bueno, pues, varios teño que chamarlle gitanos, porque ellos se consideran así, varios, non, que eran por primeira vez que iban a ir a unha excursión, además gratuita, non pagaron nada. Entón, claro, moita desta xente non pode ir porque non ten recursos. Entón, coincidiu que levamos, verdad, Mariña, levamos 4 ou 5 o resto dos compañeiros a unha granxa e empezaron pois, a plantar, a tal, a cual, e chegou un momento que eles iban a recoller, porque cada un dos rapaces levaban a súa bolsiña cos seus produtos que estaban no. Entón, chegou un momento, bueno, despois do día e tal, que empezaban a recoller os produtos que lle iba a dar a granxeira para levar a súa casa. Bueno, pois foi graciosísimo porque nos llevábamos unha bolsa destas de granxa familiar, máis ou menos para levar un par de grelos, unha cebola, é dicir, unha cousa así. Estos cinco rapaces, máis un deles tiña nombre destes de película, como se chamaban? Sí, sabes que normalmente lle poñen así Kevin, é verdad, non era Kevin, este Kevin non se me olvida na vida. Bueno, pois se puso ali na fila. Bueno, pois cando lle dicía que tiña que coller un tomate, un pimento, tal, le collía 2 tomates, 2 pimentos, casi non sei que, rompeulle a bolsa, tuvimos que darlle outra. Bueno, aquelo era, claro, a granxera se daba conta un poquinho da situación na que estaba este rapaz, non? Entón, claro, pois, mentras un levaba unha bolsa, pois outro, este rapaz, concretamente, os dous, pois, elevaban súas bolsas, que despois tiñan que metelas dentro da mochila, e a mochila, pois, non tiña espazo suficiente para levar todos os produtos. E se portaron, a verdad, moi ben, lógicamente facían as súas trasnadas, e cando chegamos ali ao colexio, que chegábamos sobre as 6:30, bueno, pois viñan todas as nais e os pais que estudian rapaces, e os outros dándonos as gracias, que non sei que era a primeira vez que os seus fillos saían de excursión, e claro, cando veron a bolsa, pois, máis que máis, non? É dicir, moitísimas anécdotas que está aquí Xosé e máis Loli que poden falar despois, días, non? Cando facían o queixo, cando dibullaban o millo, moitísimas cousas. Pasa con Loli? Nunca había visto una vaca de cerca y me gustó mucho verlas. Os avances sociais supuxeron que hoxe en día xa moitos nenos nas cidades galegas que nunca viron en vivo unha vaca, por exemplo. Un grupo de escolares da Coruña descubriu hoxe como é a vida nunha explotación agrogandeira. Malia que poda parecer estrano, moitos nenos galegos aínda non viron en vivo unha vaca ou unha ovella. Con cara de asombro e algo máis de interese do que porían nunha clase de matemáticas, estes escolares da Coruña aprenderon como se alimentan as vacas, viron mamar os xatos e descubriron un mundo totalmente novo para eles. A vida nunha explotación agrogandeira. Nunca había visto una vaca de cerca y me gustó mucho verlas. Son más reales, me gustan más, non son de xoguete, son reales. Unha tiña en un garfín, pareceme moi interesante. As vacas loiras que son moi bonitas e ten xatos. Dai a conocer aos nenos esa cousa que se chama trazabilidade, de onde sale o produto hasta que se consume. E, sobre todo, os nenos das vilas chegan a entender que os produtos non nacen nos supermercados, que se producen nas granxas, que a xente pois, que os produce, e que hai un medio de produción propio en Galicia dos propios labradores. Tamén tiveron tempo para coñecer a flora autóctona e mesmo sementar un carballo ou elaborar un queixo. Ainda así, as vacas foron sen dúbidas grandes triunfadoras desta visita, programada ao beiro dun ciclo formativo da Universidade de Santiago. Bueno, pois así podemos entrar nas granxas de Loli, tamén porque facíamos, aparte de estar facendo o que facíamos dos xeros, pois facían traballos, como se veu aquí, pois plantar un arboliño, ver, como se chamaban, esa non me acordo. Ai, o das mariposas. Os das mariposas que ten Loli ali unha especie
casi en extinción, igual a primeira vez que a vin, de feito. E, bueno, o resultado desto de granxas digitais foi un total éxito. De feito, as nais quedaron super contentos, os colexios. E o máis importante que a experiencia para os nenos penso que lle vai a quedar aí, porque eu digo, sigo tendo contacto con rapaces e sempre que viñen a mí me dicen cando vamos ir outra vez a Granxa, cando vamos ir a Granxa e tal, porque é certo que moitos colexios sí levan as nenos a visitar granxas, pero levan a visitar granxas que xa están, pois como din, nas que parecen granxas artificiais, todo bonito, un burro que non se puede el burro perdón, dando ni mea ni caga, e las orejas las tiene así e nunca las mueve. Entón, eles, pois, andaban aí, andaban, mollaban as más, andaban, tocaban. Bueno, xa para rematar, porque eu falo pouco, a página é moi longa, había moito que falar, deixei para o último a tenda online. É dicir, podedes comprar a través das granxas os produtos, como ben dixen, ou ben a través da tenda online. A tenda online vende produtos, xa digamos que é o segundo paso de Granxa Familiar, que é a innovación. Se están poñendo a venda produtos dos propios granxeiros, elaborados a partir dos produtos dos propios granxeiros, que a propia marca Granxa Familiar. Podedes atopar mermeladas, delos, salsa de tomate, castañas, setas ou cucumelos, etcétera, etcétera. Decir xa para rematar, aparecen, lógicamente, os precios, os tamaños, e xa para rematar, decir que fai pouco nos concederon o Premio de Alimentos de España do 2011, donde todos os granxeiros que formaban parte hasta ese momento levaron un diploma que acredita este premio. Sinto non falar moito máis, porque, penso que os que deberían falar eran estos 3 ou 4 xa recén chegado granxeiros, e nada máis por miña parte. Bueno, para non cortar, vou falar doutro proxecto que deriva de Granxa Familiar, un proxecto, o irmán pequeno de Granxa Familiar, que é Galicia Auténtica. Entón, Galicia Auténtica é unha web experimental para, digamos, a promoción de novas formas de turismo alternativo en Galicia. Esta é a web. O que fai un pouco Galicia Auténtica é conforma un museo digital de rutas etnográficas por toda Galicia. A idea de Granxa Familiar un pouco é mostrar a cultura, as tradicións, a arquitectura, o patrimonio, un pouco o que somos os galegos, pero dun xeito diferente, un xeito máis auténtico. A que nos referimos nós cando decimos auténtico? Pois mostrar o real, o que realmente somos, os aspectos positivos do que somos e tamén aspectos negativos. Entón, marcamos moito ese concepto de autenticidade. Por iso, nas rutas que se ofrecen, se mostran non só as paisaxes que podemos ter, que son moi hermosas, determinadas cousas que son moi atractivas para o turismo, senón tamén mostramos, digamos, o negativo. Non o negativo, pero o que realmente existe. Por exemplo, o feísmo en Galicia, pois unha cousa que existe. Bueno, pois, digamos que Galicia Auténtica non esconde isto, mostra o que hai. Vamos a ver, como decía, é un proxecto que forma parte de Granxa Familiar, da Asociación ADAF. A Asociación ADAF é a asociación da que forman parte todos os productores de Granxa Familiar, o grupo de investigación Fisteider, do que somos nós, e tamén, outro tipo de organismos e institucións públicas que financiaron o proxecto. Ben, vamos a ver. Decía, non, que o que fai é mostrar o que fixemos con Galicia Auténtica foi unha serie de rutas etnográficas, non? Como levamos isto a cabo? Bueno, o primeiro que fixemos foi unha organización do territorio, non? En función das comarcas, organizando en supracomarcas, buscando rutas que fosen interesantes, ou que podesen ser atractivas, non? Como fixemos isto? Bueno, pois, unha vez que conseguimos organizar o territorio,
documentamos un pouco cada zona, non? E como documentamos cada zona? Bueno, pois en primeiro lugar, fixemos búsquedas en internet, tamén a través de diversa bibliografía, pero sobre todo, o máis importante da información que aparece en Galicia Auténtica foi a que ofrecen os propios veciños de cada zona, da que tamén moitos produtores poderon ofrecer esa información e dicir, máis que información que podas atopar nunha guía de turismo convencional, digamos que é a información que ofrecen os propios veciños da zona. Nos, cando fixemos as rutas, que colaboraron varias persoas, porque estivemos traballando en traballo de campo máis ou menos 12 meses, non? Un ano todo recopilando información para facer a página. Bueno, entón, eu que digo, o sea, a información dos veciños das zonas pois foi o máis importante para crear esta página. Despois, houve unha labor tamén moi importante de digitalización, porque Galicia Auténtica o que ofrece é unha visión de Galicia, pero a través de fotografías, de vídeos, de sonidos que bueno, nos consideramos bastante auténticos do que somos. Actualmente en Galicia Auténtica debe haber como uns 1500 recursos, non, digitais, entre fotografías, sons e vídeos. Esa digo, na elaboración de cada ruta participaron varias persoas. Entón, digamos que cada ruta é bastante original en si mesma, non? Porque cada persoa, un pouco, cando elabora a ruta, pois pon un pouco da súa visión, non? Da súa experiencia, do que viviu. Quero mostrar algunhas rutas. Vale? A de Cons, non? A de Nesen... Vamos, de arriba da Nesen, que é. O que fai un pouco son, en pequenos vídeos, mostrar flashes, non? Son vídeos máis ou menos de 1 minuto, 2 minutos, que den un pouco unha idea do que se pode ver en cada zona.
Hai unha pequena explicación do que se pode ver en cada zona. Se pregunta por qué, non? Se pode coñecer. Porque nós, cando falamos con todos que fixemos a ruta, a idea era mostrar, imaginar, non? Que lle mostrarías ti a un amigo, a un familiar que viñera a esa zona, non? A onde o levarías e que te gustaría ensinarle. Entón, un pouco esa é a filosofía de como se construe cada ruta. Bueno, hai un programa, porque as rutas están confeccionadas ou pensadas para recorrerse máis ou menos nun día, que se xan de facer acceso, podes ir que se poidan facer en coche, incluso camiñando ou bicicleta, que non supoña ir de Ourense a Coruña. Esa digo, a cantidad de recursos que acompañan cada ruta é moi grande. Por exemplo, nesta ruta, unha ruta pequena como pode ser esta, que a vida en el mar, nas Rías Baixas, podes atopar 13 vídeos diferentes, con diferentes zonas que ver e que coñecer. Ademais, hai unha sección en Galicia Auténtica que axúdanos a medrar, ayúdanos a crecer, non? Que a idea que Galicia Auténtica está pensada, confeccionada para esa idea da web 2.0, web bidireccional, que permita que calquer usuario da web tamén poda ofrecer información, crear a súa propia ruta e mostrala a través da web. Entón, existe a posibilidade de que libremente, se alguén está interesado, poida sugerir unha ruta para dar a coñecer, porque lle interesa, porque ten algo particularmente que lle gusta, non? Pero a idea é esa, non van a ser un tipo de información que se poda atopar nas guías turísticas convencionais, non? Sino que é diferente, nos decimos como máis auténtico, máis real. Tamén houve, digamos, un plan de difusión de Galicia Auténtica importante nos medios. Fixemos notas de prensa que enviamos a prensa escrita, prensa electrónica. Tamén celebramos en Lalín unha xornada de Galicia Auténtica, onde se chamaron os medios locais, nos invitaron a que viñeran e tal. En concreto, esta xornada fixose na casa dun productor de grasa familiar, que, bueno, que moi amablemente nos convidou a súa casa para poder facer. Ademais, outros medios para difundir é a través das redes sociais. Galicia Auténtica ten o seu propio canal en Facebook, o seu propio perfil, que está aberto, que é público para todo o mundo, e tamén ten o seu propio canal en YouTube, con unha serie de vídeos que se poden ver. Por exemplo, incluso o que decía, que moitos veciños, a xente da zona, nos abriu as portas da súa casa para mostrarnos determinadas vivencias ou evitábase a matanza, que facíase o lume para sacar o chourizo de entorno, o lumiño. Os abuelos contábanos historias. Eran unhas historias non escritas, eran historias que pasaban por tradición oral de uns a outros, que agora desgraciadamente xa non existe, xa non queda nin abuelo, nin queda lareiras, nin queda nada. Unha poquinha xente, pero neste caso, que digo de historias. E contei aos rapaciños de aquí, para mi lume, alguna matanza para que os nenos veñan por aquí, e contarle as historias do pico Zarapico, o veciño Famal, que tiña un nombre. Tradicións e lendas que se perderon nestes tempos, algunhas outras están se perdendo, é unha moi poquinha perdida, gracias a xente que vai moi tradicional, a matanza fase sempre en torno ao Nadal. O día do Nadal era tradición, nos familias juntarnos todos, en torno ao lumiño, rezábase as ánimas por todos os mortiños da familia. E despois o abuelo contaba as cousas e dábanos castañas do canizo, que era o regalo de Navidad que tiñamos o reino naqueles tempos. Hoxe, por as tecnologías de tal, menos ben, por matachinos con esas historias. Sin embargo, é moi entrañable ver que cando lles contas unha historia ou unha cousiña, aprecian o linas que non mata chinos e escoitan ti. O que pasa é que, desgraciadamente, os abuelos cada día están máis debilitados a... Bueno,
estos son, xa digo, pequenos exemplos, pequenos clases, non? do que pode haber do que hai en Galicia auténtica, que realmente como recurso, como etnográfico, pois é realmente importante, xa digo, como 1.500 recursos, non? Un pouco de todo o que podes atopar aquí en Galicia, do que somos, non? Do noso feito diferencial. Tamén, digamos que Galicia auténtica tamén foi pensada, non? A partir dunha, digamos, estrategia de marketing, non? Online, coa idea de crear, pois, un produto turístico, non? Galego, pois, cunha imaxe de marca diferenciada, non? Algo que nos diferencie, pois, o resto. Tamén, seguindo un pouco, pois, a filosofía, non? Na que traballamos no grupo de investigación, hai unha labor de, digamos, o que pretendemos, non? Promover o uso das novas tecnoloxías, non? Entre a sociedade galega en xeral e sobre todo entre aqueles colectivos que están máis afastados, non? Entón, nos creemos que tanto Galicia auténtica como Granxa familiar pois, contribúen a este tipo de actividades, tanto revalorizar a cultura rural a través das novas tecnoloxías, como poñer en valor, non? Tamén, e tamén pois, contribuir, digamos, a relacións, non? Entre o medio urbano e o medio rural, que realmente, tradicionalmente, estivo sempre tan afastado en Galicia, coa importancia que ten para nós o medio rural. E, bueno, este é un pouco, non? O que é Galicia auténtica. Hai tamén unha sección de Galicia Puebla, Galicia Pobo, bueno, con información tamén moi diversa e moitos recursos sobre a cultura, as festas, mitos, lendas, música, paisaxe, veciños, bueno, información moi xeral tamén, entrevistas a persoeiros populares ou da cultura, non sei. Bueno, nada máis, non? Só decir que Galicia auténtica é iso, pois pretende máis que unha página web de turismo, tamén é unha revalorización da nosa cultura e, digamos que se une a Granxa familiar tamén, que é máis que unha página para comprar e vender produtos, non? Digamos, un compromiso pois pola revalorización da nosa cultura a través do uso das nosas tecnoloxías. E, bueno, nada máis, que estos son poucas pinceladas destes dous proxectos. Se queres